Ribeira presentou as actividades do Maio Cultural 2025. Como en todas as edicións anteriores, o programa contará cunha gran variedade de propostas, contacontos, concertos, conferencias, roteiros musicais e outras actividades que se desenvolverán en diferentes espazos tanto no casco urbano como polas diferentes parroquias. Por organizar unha programación con actividades distintas, pero todas elas vencelladas á promoción da lingua galega e da difusión e da posta en valor da nosa cultura. Este programa inclúe contacontos, concertos, conferencias, temos roteiros musicais tamén, exposicións, actividades do tecido asociativo, co que sempre colaboramos, ademais nesta época do ano, non? Que a xente xa fai mellor tempo, queren sair á rúa, e tamén actividades no Auditorio Municipal e no Centro Cultural Os Tres Rivas, igual que accións na rúa, non? Unha das actividades máis destacadas será novamente o concurso escolar das letras galegas, o que dende o Concello convidan a participar. Do concurso escolar das letras galegas, no que podemos participar, poden participar todos os escolares de primaria, dos centros educativos do municipio, nas categorías de poesía, de prosa e de banda deseñada. Teñen o prazo aberto xa para a presentación das obras ata o 19 de maio. Estas actividades a destacar no programa do Maio Cultural serán o Bruón Folk Fest en Artes, o 9 e 10, o monólogo chungo de Luís Zaera o día 11 ou o concerto de Mercedes Peón o día 16. As letras galegas non son só o 17 de maio, son todos os meses do ano e todos os días do ano, pero temos que facer fincapé en especial neste mes, non? Co cal, neste Maio Cultural, o venres 16 de maio, temos a Mercedes Peón con unha nova xira que se chama Ingrávidas e, como sabedes, que hai a veces problemas, non, de aforo no auditorio. A min personalmente me gusta que non toda a programación cultural sexa de pago. O que fixemos é unha cantidade significativa como era o feito de poder así asegurarvos de que ides a ter un sitio, vale? As entradas van a custar 2,50 euros, máis gastos de xestión, sabedes que é unha cantidade mínima. Para máis información, todo o programa poderá consultarse na web do Concello de Ribeira ou a través das redes sociais de Cultura.